O relevo. O relevo é fundamental. Todos sabemos que se estás nunha montaña, o tempo fai máis frío. Non? Canto máis alto, máis frío. Onde neva? Neva nos cumios das montañas. Isto ven polo que lle chamamos o factor adiabático. O factor adiabático que nos di que de media, hai variación según se o aire é máis húmido, se é máis seco, pero para nós nos vai valer traballar ca media en xeral. A temperatura cada 100 metros que subimos baixa 0,65 graus ou 0,6. Podemos traballar con 0,6, a nos vale. Vale, cada 100 metros que subes, a temperatura baixa 0,6 grados. E iso conleva entonces que canto máis altura, máis frío. Os vai a determinar os climas de montaña. Pero tamén vai a afectar as precipitacións. Canto dados con as nubes son vapor de auga. O aire leva vapor de auga, leva auga en forma de gas. Que ocorre cando enfrías o vapor de auga? Condensa, convírtese en líquido, ou incluso se xa é moito frío, en sólido. Eso que vai facer? Que, se chega o aire, chega por aquí, ven unha masa de aire por aquí, esta montaña, a miña man vai facer de montaña, o aire chega por aquí, entón, empeza a subir, e que vai pasando? Vais enfriando. E conforme vai enfriando, vai chove. Vale, despois veremos que pasa cando se acaba esa chuvia. Que pasa na outra ladeira. Pero eso verémoslo noutra parte. Vale, seguimos despois aí. Pero por eso, canto máis subes, máis precipitacións hai. E ás veces en forma de neve.